O patrón maior de Aguiño, José Antonio Santa María, falou sobre o problema da mesilla que afecta os percebeiros. Falou de posibles acordos que agora hai que trasladar a Consellería e as partes afectadas. O problema da mesilla que está a afectar aos percebeiros está máis preto de atopar unha solución. Traballadores do percebe viñan demandando dende hai tempo atrás unha solución a esta problemática, xa que cando se extrae a mesilla na rocha onde hai percebe, moitas veces os traballadores danan o crustáceo o patrón de Aguiño, José Antonio Santa María, destacou que xa se falou de posibles acordos coa Federación sobre este tema e que nos vindeiros días intentarase celebrar unha reunión entre varias partes. Estamos en contacto un pouquinho máis que nada ca Federación de Cofradías, ca Federación Galega, ca, ca Federación tamén Provincial, e eh, eh, bueno, estamos esperando a que teñamos unha reunión un, un pouco como xa temos falado ou a dúas ou as tres bandas, ou sea, a Consellería e e a, a a parte misilloeira para intentar facer eh, eh, intentar chegar a un acordo de, de intentar as pedras máis eh, máis delicadas que teña máis percebe, pois eh, non lle tocar, porque se non aí estamos eh, sempre chocando e eh, están acabándonos ca co que as pedras nesa o ben, neste caso que perceben esas pedras que son bastante sensibles. Ademais, Santa María sinalou que xa se celebrou algunha reunión onde se trasladaron diferentes condicións. Este posible acordo pasará por coordinarse para traballar conxuntamente nestas zonas e agarda que se solucione despois de varios anos intentando chegar a acordos reunión e unha e donde planteamos e fixemos unha especie de mesa de traballo onde planteamos todos os patróns que estaban afectados ou que tiñan e percebio máis ou menos tamén algún mesilloeiro ou bueno, que ten mesilloeiros e, sacamos dai unhas e, unha especie de condición son unha especie de, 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 facer un tratado e falar, empezar a falar e, eh, e eh bueno, o que esperamos é que reunirnos con eles intentar chegar a unhos acordos e, eh, e non ter que, que seguir así porque eh, tarde ou tredo vai, vai a pasar algo e, eh, e non queremos porque a xente está un pouquinho alterada e quente realmente porque é un, é un conflito que levamos moitos anos encima e eh, hai que unha vez por todas intentar chegar a un acordo e, eh, e eh que todos traballemos no mar como temos que traballar.